Que manía lle teño a Alberto Ramos. Manía, por qué? Porque mira, é bo tipo, é riquiño, é un bo profesional, leva unha chea de premios. Tes É que todo manía, fai tío, que ben. lle tes envexa logo. Pero envexa boa, porque empecé dicindo é bo tipo, Sí, sí, é sí, un gran sí. tipo, pero claro, que agora está facendo memoria, lendo isto, Sí. e da chea de novelas xa que ten, levou, sí. Xa levou varios moitas premios, delas sí. teñen... Bueno, isto é un premio, a nova novela de Alberto Alberto Ramos, Ramos. tamén é un premio, Premio Risco de Creación Literaria, Asimetría das Bestas, Pero editada o Premio por Risco Urco. é o segundo Premio Risco que leva, porque Ainda por ganou riba, xa ainda por riba, é que ainda lle teño máis manía. no 2012 ganou Certo. outro Premio Risco con todos os días. Certo. Estás a converter nunha profesión de risco teu, Alberto. Non, a que Alberto traballa moito na comunicación cultural e por eso en moitas ocasións tivemos moito trato, non? E é un tipo que fai moi ben o seu traballo, un tipo que, bueno, que eso, que fai moi ben o seu traballo. Entón é envexa. No, bueno, sí, tamén. Bueno, neste caso, Asimetría das Bestas é unha novela na que a protagonista, que se chama Caridad Verdet, é unha escritora de 45 anos que naceu cunha minusvalía e, ademais diso, agora úneselle tamén unha enfermidade terminal. Mi madriña. Entón, o libro... Non é unha comedia. Asimetría non, Asimetría fai referencia precisamente a iso, o das minusvalías, o da perfección, por decirlo de algún xeito, non? Entón, ela o que fai é un percorrido, digamos, pola súa vida, expoñendo un pouco as dificultades ás que se ten que enfrontar xa desde que naceu pola minusvalía e máis o engadirlle esa enfermidade, non? Entón é un pouco, bueno, non sei, aquí din que é unha especie de obra de corte filosófico, pero bueno, porque quere facer fincapé nesta diferencia que hai en como marxinamos a según quen, pois dependendo do que consideremos perfección ou non. Eu ainda non o lín. Teño, pero ainda non o li, hei de confesar. Pero hei de dicir outra cousa respecto a Alberto, que outros, con moito menos do que el ten, fan moito máis barullo, moitísimo máis, e é unha das grandes voces da literatura actual, e aparte un tipo que domina o idioma, pero sen tampouco grandes artificios, que é algo que me gusta moito desa naturalidade que en xeral ten Alberto Ramos no seu traballo. Neste caso, moi recomendable, acaba de sair Asimetría das Bestas, Premio Risco, segunda vez de creación literaria, non é a segunda edición, segunda vez que o gana Alberto, Premio Risco de Creación Literaria, Alberto Ramos, Asimetría das Bestas, editado por Urco.